E tamén podes contar que tal está o viño. O viño, bia. Bia. Va, por Dios. Cando miras. Perspectiva é cónica, lógicamente, non? Pero, non, que en serio, que vos vou dicir? O sea, que o mundo é moi grande, non? E que onde non se construía, a ver como carallo se busca a vida un. Pero moitas veces o traballo está no territorio colateral, e que vos vou dicir a vos? Que está de xusto creando unha páxina, buscando vos a vida, sendo os vosos propios promotores de autoemprego, de todo. É dicir, isto que se chama agora, como se chama isto, de emprendedores, non? Eu creo que se ter 25 anos non hai quen te pare. Non vos poden parar. Ou en Zurich, ou en Rotterdam, ou en Forcarei, dame igual. Se queres facer arquitectura, ninguén cho vai impedir. Porque vas facer para o teu cuñao. Pero vas facer. Cobrarás ou non. Pero a arquitectura vala facer, sabes? O decorar xa é outro negocio. E por outra banda, eu creo que xa máis ao fondo parece complicado, non? Creo que incluso con Rajoy aí isto empezará a despejar. Non vexo outra posibilidade, vai. A verdade que eu vi cousas interesantísimas, Non mirei a fondo os proxectos, pero o que vin pareceume super creativo, non? En todos os aspectos, no de low cost, no de rehabilitación, moi boas ideas, non? Ideas non faltan. Que falta, lógicamente, diñeiro da administración para abordar proxectos e diñeiro privado tamén, finalmente, para abordar proxectos. E, sobre todo, créditos. Se os bancos non dan créditos, ni se poden facer películas, ni se poden facer casas. E por eso vostedes, o 70% do paro e nos o 75%. Os actores, me refiro, non? Entón, eu creo que hai imprescindible unha reactivación da economía. Creo que sobran ideas, pero faltan créditos. Que suelten la pasta, sabes? Que pa eso la tienen. E a partir de aí, vos e nós traballamos. Que o mundo é moi grande. Que se non é aquí, será en Mozambique. Entendes? Así que ánimo. Chicos, chicas, non? Ninguén vos vai impedir traballar no que amades, se queredes de verdad facelo. Eu, así yo dixo meu fillo, que ten 27 anos, un titulazo maravilloso, e que non para de escribir, e non para de facer, e non para de crear, e de momento non cobra. Pero el vai facendo, vai creando e vai currando. E finalmente unha mensaxe, mira, venme moi ben o viño, unha mensaxe que di simplemente que para beber viño, apúntase calquera. O carallo é para dar sulfato, non? Así que a sulfatar, amigos, porque non vos van vir a casa a chamar. Espabilade. E xa está.